Na parroquia de Caleiro, en Vilanova de Arousa, os maquinillos prepáranse para gozar da festa do San Cidre deste sábado. A tradición manda e os tractores, pequenos ou grandes, bótanse os camiños para honrar o patrón dos labregos. De feito, o concurso e desfile de carros e tractores engalanados por ocasión é un dos momentos álxidos da festa. Agardan polo menos reunir os 13 que participaron o ano pasado. Según nos van comentando, pois eu preparo este ano ao pequeno, este ano tamén levo ca pandilla, entonces, bueno, consideramos que polo menos os 13 podría haber. Detrás do San Cidre está a renovada Comisión do Pan e o Chourizo, que está revitalizando unha festa que moitos xa daban por perdida. Facendo honor ao seu nome, este sábado ao mediodía farán reparto de chourizos, pan de millo e viño a cambio dunha pequena doazón. Haberá ademais outros postos de comida. Sumándolle a todo isto, animacións musicais a mañá e a tarde, unha festa da escuma e a verbena a noite coa New York e Fuego. Chourizo con pan de millo, amenizada por la mecánica, pulpería, food truck, de todo. Despois á tarde a festa da espuma para os máis cativos e New York e Fuego. Estades todos invitados a vir, que veñan non con moita fame, senón non chega, pero que veñan cun gusanillo. A Comisión agarda este ano moita máis afluencia ao San Cidre que en edicións anteriores, en boa medida polo éxito da promoción desta festa grazas ao vídeo viral que fixeron para anunciar o cartel deste ano, unha grabación que está dando a volta a media Galicia. O vídeo eu creo que nos dá un 20% máis de afluencia na festa. Hai xente que non conocía esta festa e agora, pois gracias ao vídeo, onte estivemos na TVG, por exemplo, promocionando a festa, eso foi gracias ao vídeo. É un aliciente máis que temos e iso sí que nos dá sempre un puntiño a maiores de que xente que non é da parroquia, que non conoce San Isidro, pois que teña un interés en saber de que vai esta festa, onde é. O éxito dese vídeo é tal que ata o alcalde de Vilanova bromea cos da comisión asegurando que están a piques de acadar a fama dos televisivos mozos de Arousa. La moi célebre, conocida e mediática Comisión de Pan e Chourizo, estrellas de televisión conocidas casi al nivel de los mozos de Arousa. A troula en Caleiro, ademais, vai continuar o domingo coa xuntanza nos muiños de Currás. Ademais de troula e gastronomía, o evento busca a unión da veciñanza para que gocen dunha xornada de confraternidade nun espazo privilexiado desta parroquia vilanovesa como son estes muiños.